Bueno, boa. Eu sei que ti coidaches de min tanto como dos meus irmáns e dos teus fillos, pero cal foi a primeira persoa que coidaches? Foi meu abuelo, meu avó Domingos, que coidei-no eu coa axuda de mamá, a máis de madriña, porque éramos 3 mulleres na casa. A madriña era unha irmá de mamá solteira. E o meu abuelo quedou cego aos 90 anos. E aos 95 morriu. Tiña eu 24 anos. Pero nos últimos tempos botou encamado uns 2 meses. Había que poñerlle a insulina, porque por culpa da diabetes bastante alta, había que poñer a insulina todos os días á mañán. E viña unha prima poñerlle, pero despois aprendín eu, e xa lle puxen eu, collín coraje e puxenlle. E despois, bueno, aos 22 anos caseime, e despois xa lle puñía ao meu home, que, bueno, que para mí xa foi moita liberación, porque non me gustaba nada pinchalo. E despois do teu avó, a quen coidaches? Pois cando tiña 36 anos, enfermou o meu papá moito. Un día de repente puxo moi enfermiño, moi enfermo, e veu o médico, que era o médico daqui, que era primo hermano de mamá, veu no ver, bueno, diagnosticoulle unha depresión, porque ele non quería falar, nin se quería levantar, nin quería nada. E el veu e dixelle: Rama, hai que salir da cama, non ves que te llagas? Todo, porque xa empezaba, por un lado dun muslo, xa empezaba a coller con moi pouquiños días que levaba na cama, que non chegaba a 15 días. El viñera ao ver en primeiro, e despois volviu para levantarlo, e despois sí, porque el había que lle axudar, pero levantábase e andaba, pero despois sentábase nunha hamaca que tiñamos ali na cociña, e estaba ali ca cabeza así gacha, e non falaba nada, nin quería que lle falasen, comía moi pouquiño, e así botou 14 meses, cuidando nel o que podíamos facerlle, mamá e eu, e madriña tamén cando fixo falta, axudou algo, pero el tiña o conocimiento todo, había que axudalo a vestirse e iso, pero despois el sabía cando era a hora de comer, cando tiña que ir ao baño, todo, que foi, bueno, ainda foi unha suerte grande. Ele estaba así tan deprimido e dicía moitas veces que iba a morrer, porque ele encontrábase moi mal. Dicía que non tiña dolor, pero que tiña así o corpo sempre como en revolución e tal. Medicamento eu tomaba moi pouco, que lle deran foi aos especialistas, ao Chuá, e a donde lle mandou a todos os lados, e deronlle un medicamento para o estómago, era o que lle teña así moi revolucionado, e por iso ele non tiña gana de comer, e o que comía moi pouquiño. Bueno, decía que o de morrer, mamá dicía: non digas eso, José, que morrer temos que morrer todos, pero ti dá gracias a Dios porque se non tes dolor, tal. E despois el calaba, pero ao fin, aos 14 meses, morriu, con 71 anos. Despois diso, o médico que era da familia, díxenos que tiña un cáncer de estómago, pero que como éramos familia e lle doíamos, que non o quiso dicir porque era incurable, non tiña tratamento xa. E bueno, nós levámonos unha boa sorpresa, porque nunca pensáramos nunha cousa así tan grave. 6 anos despois, enfermou desta mesma enfermedad un tío solteiro que estaba na casa con nós, irmán da mamá. Ese sí que foi ao hospital, miraron, operaron, botou un mes e medio internado, despois veu para a casa, e, bueno, foise poñendo ben, pero ao pasar ano e pico, volveu outra vez a poñerse mal, tiña moita gana que o operaran, e volveuse aos médicos. Bueno, os médicos xa se estaba indo continuamente,
ao especialista que daba cada tanto tempo unha cita. E despois púxose, fui así, el tiña ganas que o vesen operar para quedar ben, pero bueno, xa non había operación, nin había, xa a cosa non tiña remedio, incluso porque el tiña moito dolor, cousa contraria de papá, tiña moito dolor e houve que lle dar os últimos meses morfina. Anduvo levantado, tiña o conocimiento, ainda que, bueno, tuvo algúns días que deliraba e iso, e encamado de todo, botou un mes, e morreu aos 77 anos. E a túa nai tamén tiveches que coidala? Sí, mamá aos 59 anos púxose diabética. Hasta ese tempo traballaba normal, bueno, tiña unha bronquitis crónica xa de había algún tempo, e bueno, tuvo mentres viviu. Ela traballaba, facía a vida normal, era moi traballadora, pero despois, desde que se puxo diabética, foi indo a menos. Foi indo a menos, ainda traballou, nalgúns anos ainda traballou, pero despois tiña moitísima fame, non controlaba a comida. Ibase ao especialista a Coruña, e daba mandaba o que había que facer, uns régmenes e unhas cousas, pero ao final houve que poñerlle xa, ao final non, varios anos antes de morrer, houve que poñerlle insulina, que non era tan frecuente como agora, pero con todo eso, ela tiña semejante debilidade e eso, e daballe a comida, daballe ben comida, que daballe unha comida como debido, como lle correspondía. E ela quedaba, ás veces dicía, non me das máis, e dicía, non, mamá, que non pode, que lle fai daño. Bueno, e contestábame ela. Pero eu se salía da casa, se coincidía de quedar ela sola ali na cociña, iba rapidamente onde estaba o pan, cortaba unha rebanada, claro, era un veneno para ela, para a diabetes, despois de comer, botarlle un trozo de pan, e tiñamos que andar con moito cuidado, e vigilar, porque tanto iba o pan como iba a outra cousa, había comida na porta que quedara de mediodía, ela, o que fose collía. E bueno, levamos moito tempo, e despois fui así pasando os anos, e houve que había que axudala a levantarse da cama, porque ela xa quería quedar na cama, pero claro, encamaba. Ela xa dicía, bueno, traeme o almozo aquí, e dixía, mamá, xa é tarde, hai que levantarse. Tiña que ir espabilala, e levantábase. A irmán que dormían as dúas nunha habitación, madriña Aurora e Marcela, en cada súa cama. A irmán era maior que ela, 6 anos, pero estaba moito máis espabilada. Vamos, tiña máis ánimos que tiña ela. E bueno, ainda lle reñía, dicía, Carmen, veña, vámonos levantar. Bueno, axudaba así, que non tuvese eu que estar pendiente de todo dela. Porque eu tiña os fillos, eu era peluquera, tiña unha peluquería normal, como era daquela, con xente, tamén tiña as máquinas de calcetar, calcetaba, tiña moito traballo. O home estaba en Suiza, e xa estaba eu sola para todo, e xa tuve que deixar as calcetas primeiro e despois a peluquería, porque os rapaces eran novos, e foran para Santiago a estudiar, e eu tuve que deixar a peluquería e dedicarme a cuidar. Os rapaces veñan o fin de semana á casa e eu tiña que preparar as roupas e os cosos, todo o que les facía falta. E máis cuidalas a elas, que daquela era mamá máis madriña. E despois mamá púxose, fui moi enfermiña, pero moi enfermiña que pensábamos que morría, pero non. Púxose outra vez toda máis ágil e máis espabilada, e de repente estaba na habitación, fui para a nosa habitación. En vez de ir para dela, fui para a nosa habitación. Eso xa fui así varias veces. Para unha butaca que había ali, sentábase, estaba ali. Pero despois, o día que morreu, despois de madrugada,
aquel día desde a mañán iba para ali, fui para ali, e eu iba ali e estaba con unha mantiña, así no colo, como a quen abalaba así, movendo os brazos, como a quen abala un neno pequeno. E eu, señor mamá, veña a comer. E quitei a mantiña e veu comer, así que comeu, fui para ali, e fiz o mismo. Despois, a hora da merenda, porque ela acostumbraba a estar na cociña, nunha mesa pequena, madriña máis ela, unha dun lado, outro do outro, acostumbraba. E aquel día non, quiso estar na nosa habitación, na habitación miña, máis do meu home. Despois, a tardiña, dixe, mamá, que é o que fai? Con eso, mira, estou abalando Pepiño, que choraba, e estou abalando. Pepiño era un neniño, era o irmán noso máis vello, que morreu aos 16 meses. Era gemelo con outro, que eran gemelos. Aos 16 meses ele morreu a causa dunha diarrea que lle dou, e os médicos non lle deron tratamento. Bueno, ese día que mamá facía así con o neniño, despois, de madrugada, estaba tan ben, estupendamente, hasta estaba tan bonita, que ela era moi guapa. E aquel día, de madrugada, sentimos falar, madriña máis ela, e fomos ali, e estaba ela expirando, con 83 anos. E con madriña Aurora estivestes no hospital, non? Sí, porque 2 anos despois de morrer mamá era no Santo Compostelano. E na nosa casa fomos sempre á catedral cumprir coas indulgencias que daban. E ela tamén fora moitos anos, porque como era moi maior, e tiña gana de ir. E, bueno, o 11 de noviembre fomos, o meu home, ela e eu. Deixou o coche ali nun garaje, ali en San Clemente, e fomos andando, xa está a catedral ali ao lado, e ela iba toda espabilada, toda aguda, collida do meu brazo, e de repente anicouse. E eu pensei que resbalara ou algo, e dela, ai, non, que me rompiu aquí o oso daqui da perna. Eu dixo, bueno, madriña, non diga tonterías, como lle ia romper? Resbalou, ai, sí, ai, que teño moito dolor. E eu non o creía, pero despois o meu home dou-me a cabeza e díxome que calase. Ali naquel comercio, se chamou a ambulancia, veu a ambulancia e romperelle o fémur. Cousa que din que foi moito máis, porque é máis perigosa que a cadera, que é máis malo de curar. E, bueno, estuvo ali no hospital en Santiago hasta o día 8 de diciembre, o día da Inmaculada, que morreu. E aos 15 días de estar no hospital, deralle unha trombosis. Operaran e iso, e deralle unha trombosis. E outros días despois, doulle outra, e morreu. E eu tuve con ela esas 4 semanas, ali, con ela, sin vir á casa. Creo que... A parte destes familiares, eu sei que estás cuidando no meu padriño. Podenos falar disto? Bueno, no ano 2019, en abril, fomos con ele ao hospital, porque levaba unhas semanas con moitísimo dolor de cabeza. E non quería ir fixo ao médico daqui, pero ao centro de salud, pero mandaron ir a C, pero ele non quiso ir. Pero despois xa empezou a confundir palabras, e o pai, además, eu chegou un día do traballo e dixémoslle que, así que comeu, dixémoslle que había que ir a ao médico. Ele dixo que non iba. Pero o pai dixo, bueno, hoxe vas, non te poñas de mal humor, que hoxe vas ao médico, porque isto non pode ser así. E fomos a C, que é onde nos pertenece ir. E ali fixeronlle un TAC, que xa a médica de aquí o tiña pedido. Fixeronlle un TAC e despois xa nos chamaron a reunirnos aos 3 e dixéronnos que eso foi en urgencias.
Dixeron que había que ir para a Coruña rapidamente, que había aí no cerebro, que había aí algo que había que operar xa, que era moi urgente. E xa, veu unha ambulancia, xa fomos os dous na ambulancia, chegamos á Coruña, ás 2 da mañá, cando chegamos alá, e veu unha médica, e tamén dixo o mismo. E botou ali uns cuantos días cos preparativos e as cousas e operaron un tumor cerebral. E, bueno, dixeron que había moitas, que había cousas que podía pasar moi mal. Pero da operación saliu ben, e botou así uns cuantos meses, bueno, con un dolor, por aí. Pero agora, no ano 2020, no mes de junio, empezou a poñer máis mal, depois en agosto tamén, e despois deralle algo en setiembre, claro, o caso que fui indo pouco a pouco, despois en diciembre tuvo un trombo de pulmón, bueno, antes tivera varias cousas moi graves, pero do trombo do pulmón houve que hospitalizarlo, botaron unha semana ali e está tomando efeparina e os medicamentos que lle aumentaran xa por outras cousas. Agora, hai poucas semanas, descubriuse unha diabetes altísima, bueno, está paralizado, algo paralizado do lado dereito, bueno, hai que andar con el, hai que facerlle todo. Come, pero hai que dar. Come, hai que lle dar. Está dormindo a maior parte do tempo, cos ollos cerrados, despois, así, con 54 anos, así, Dios acorda de nós.